As traballadoras de cociña do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra denuncian as deficiencias do servizo que hai preto de 2 anos asumiu a empresa Servicios, Personas e Salud, pertencente ao grupo empresarial. A comida que se suministra aos pacientes do Quirón Salud se fai fora de Pontevedra, é comida conxelada que se trae para aquí, que se quenta nos fornos e que despois se lle suministra aos pacientes. Chega unha vez por semana e vai toda en congeladores e depois en cada servicio vas quitando o menú que corresponda. Si o tes, que hai moitas veces que non tes o menú que corresponde e tes que buscarte a vida. O problema, aseguran, non é só a baixa calidade destes produtos, tamén alertan do descontrol que se dá na xestión dos menús especiais que teñen algúns pacientes. Foi un paciente que levaba tempo ingresado, ten unha dieta específica, salía no etiquetado da comida que lle correspondía un menú. Esos menús non había, esa persona estuvo comendo 3 días seguidos o mesmo menú. Hai moito descontrol, entre outras cousas porque non hai unha boa coordinación do servicio, non hai unha persona dietista responsable de aquí, responsable de controlar estes menús, a dietista está en Madrid. Ademais de protestas por estas deficiencias no servizo, as traballadoras denuncian as súas condicións laborais. Actualmente son 8, pero a empresa non cubre baixas ou vacacións. O cal tamén ten repercusións a limpieza e a higiene, porque as tareas de limpieza e de higiene non se poden facer de xeito adecuado como consecuencia desta carga de traballo. Por iso acordaron ir á folga. Pararán durante 4 xornadas os días 17 e 24 de xuño e 1 de xullo para denunciar públicamente as condicións do servizo. E pensamos que a idea é de que pasado o verán incluso se proceda a unha reducción do escaso plantel que hai e como a disposición negociadora destos, pois é a falta de disposición negociadora, mellor dito, nos é sobradamente conocida, pois decidimos non perder un tempo en andar solicitando reunións que seguramente non se darían ou que se aplazarían ou que se darían e non se resolvería nada. Dende Comisións Obreiras lamentan ademais que a realidade que se vive neste servizo de cociña é ben diferente da visión que a empresa responsable do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra ofrece a través da súa publicidade.